Hola, moi boas. Chámome Adela Vázquez Veiga e xunto coas compañeiras Begoña Garrido Labrador e a doutora Beatriz Comendador Rei participamos nestas novas xornadas de innovación educativa e docencia da historia, da arte e da xeografía na Universidade e no ensino secundario como parte do corpo docente da asignatura Educación Patrimonial e Innovación Social, do máster en Valoración, Xestión e Protección do Patrimonio Cultural desta mesma universidade. Xa fai uns anos que estamos a facilitar xuntas esta asignatura, Beatriz Comendador como profesora titular coordinadora da mesma e Begoña e máis eu como profesoras externas. Para contacto de calquera dos nosos perfis, das nosas persoas, aquí tedes os nosos correos electrónicos e tamén o acceso ás nosas redes sociais. Tamén formamos parte do grupo de innovación docente en educación patrimonial, o GIDEP. Nestas xornadas estaremos presentando unha guía práctica que publicamos o ano pasado. Nestas xornadas presentamos o noso traballo docente na asignatura mencionada e, como dicía tamén, unha guía práctica, didáctica, que servirá como un caso aplicado nesta e noutras asignaturas que impartimos, tanto na Universidade de Vigo como noutros espazos nos que tamén colaboramos. No curso Educación Patrimonial e Innovación Social reflexionamos sobre as experiencias da educación sobre o patrimonio cultural, material e inmaterial, en diferentes contextos. E os nosos obxectivos principais céntranse en proporcionar coñecementos teóricos e metodolóxicos baseados en experiencias prácticas, en casos concretos, para camiñar a xestionar posibles propostas de educación do patrimonio en diferentes contextos e con diferentes comunidades de aprendizaxe. Ao mesmo tempo, buscamos deseñar propostas didácticas para a educación do patrimonio en contextos de educación tanto formal como non formal, ou contextos do que se coñece como educación alternativa e outras posibles, digamos, categorías que soen dotarse a esa educación non reglada, non? Que a nós, en particular, non sempre nos gusta etiquetala, non? Como esa educación non formal ou alternativa ou non reglada, porque consideramos de facto que tamén son espacios educativos máis aló dos muros académicos, dos muros da escola, dos muros educativos en si mesmo, non? Pensamos de por que a educación sucede en calquera lugar, en calquera momento e con calquera persoa. E cal son as nosas competencias? A
A primeira, que os estudantes saiban comunicar de forma clara e inequívoca as súas conclusións, o coñecemento e os motivos que o sustentan para o público especializado e non especializado. Para a sociedade en xeral. Segundo, a segunda competencia céntrase en adquirir a capacidade para diferenciar e valorar as diversas expresións do patrimonio cultural, coñecer as ferramentas ou algunhas ferramentas para cuantificar e protexer ese patrimonio ou esos patrimonios, así como as diferentes perspectivas que abordan a súa xestión. En terceiro lugar, comprender os valores multifactoriais do patrimonio cultural e avaliálo adecuadamente de acordo cos criterios de uso social. Unha cuarta competencia centrase en desenvolver a capacidade para tomar decisións sobre a función asignada ao patrimonio ou as funcións, en plural, os seus valores e usos públicos e comuns para a elaboración de estrategias dirixidas á súa recuperación, protección, conservación e transmisión futura. Outra competencia central neste curso céntrase en adquirir a capacidade de divulgar o coñecemento científico e crear mensaxes para sensibilizar socialmente o patrimonio. Adquirir a capacidade para comunicarse oralmente por escrito en lingua galega e outras competencias, e a sostenibilidade e o compromiso ambiental a partir do uso equitativo, responsable e eficiente dos recursos. Entre os principais resultados de aprendizaxe, logramos coñecer e reflexionar sobre experiencias educativas centradas no patrimonio cultural material e inmaterial en diferentes contextos, e deseñar propostas didácticas para a educación patrimonial con mayúsculas en diferentes espazos sociais, nas escolas, nos barrios, coa nosa veciñanza, nos museos e noutras institucións. A nosa planificación na aula consta de 4 horas de seminario e 1 hora de actividades introductorias. E fora da aula consta de 24 horas de estudos de caso, de 11 horas de traballo tutelado e 11 horas de resolución de problemas. A maiores de 15 horas de traballo e 5 horas de observación sistemática. Como desenvolvemento da experiencia práctica, presentamos o KITEP, un kit de ferramentas para a educación patrimonial. Unha guía que foi producida por min mesma como parte do grupo de innovación docente en educación patrimonial da Universidade de Vigo e que foi editada mediante unha axuda económica para a divulgación das actividades dos grupos de innovación docente da mesma universidade, en concreto na súa convocatoria 2021, e tamén acompañada directamente por Beatriz Comendador Rey, que tamén é produtora desta guía, e o GUIDEP, en concreto, o Grupo de Innovación Docente en Educación Patrimonial, do que formamos parte varias compañeras e compañeiros, ten como obxectivo desenrolar accións encamiñadas á formación, innovación e renovación do modelo educativo patrimonial no eido do patrimonio cultural, así como promover o traballo cooperativo entre docentes de diferentes escolas, institucións, campos disciplinarios e contextos educativos que compartimos obxectivos en común. A realización desta guía está baseada en concreto en experiencias
de vida a nivel persoal entre a miña terra nai, que é Galiza, e a miña terra de acollida dende fai 18 anos, que é a península de Yucatán, en México. Neste híbrido, neste ir e vir, nesta conexión, tanto en ámbitos de traballo, na conservación e restauración do patrimonio, concretamente, ou máis concretamente arqueolóxico en comunidades de Yucatán, tamén como parte da miña experiencia como coordinadora da Asociación Cultural Galega Niquelarte, que tamén é axente, ou foi axente máis ben de cooperación galega, e no ámbito tamén da docencia universitaria na que me desenrolo dende fai 10 anos en universidades públicas autónomas de México, mas tamén dende fai 5 anos no máster en protección e valoración do patrimonio na Universidade de Vigo. E bueno, que é o KITEP en concreto? Pois é un kit de peto para practicar a educación patrimonial dende un enfoque procomún do patrimonio. Isto quere dicir que poñemos o foco no recoñecemento de 4 contornas do procomún, que son a contorna corporal, a contorna medioambiental, a contorna urbana e a contorna digital. Dende este punto de vista, entendemos que non é posible pensar os patrimonios culturais se non somos conscientes, se non facemos consciencia de como nós como corpos nos movemos nos nosos territorios, de como nós como corpos nos relacionamos co medio ambiente, cas novas tecnoloxías, sí? E pois recoñecendo, digamos, valga a redundancia, que sen estas 4 contornas non é posible, de alguna maneira, como hipótese, conservar o patrimonio cultural, non? O kit compendia en sí mesmo, ademais dunha breve introducción, na que se explica tamén de que se trata este enfoque procomún do patrimonio e concretamos de maneira tamén específica como entendemos nós a educación patrimonial, ¿sí? Porque pues, tamén existen unha múltiple amplitude de enfoques neste eido. Logo compendia en sí, é un kit práctico que compendia ferramentas para explorar que é en sí mesmo a educación patrimonial dende o noso enfoque ou como nos a entendemos e a practicamos para poder producila entre todos, entre todas as persoas, máis aló do ámbito académico, sí, entre vellos e novos patrimonios que fan parte desa que nos comprendemos e entendemos tamén como memoria común. E isto, como xa comentaba ao inicio, podemos facelo en calquera lugar, en calquera momento e con calquera persoa. Por tanto, a educación sucede desa maneira, non? Calquera persoa ou grupo de persoas que de algún certo modo busquen ferramentas para compartir no seu territorio con comunidades diversas e adaptalas ao seu contexto dentro e fora das aulas. O KITEP, ademais de existir en formato digital, máis adiante compartiremos a liga, foi impreso nun pequeno libreto de peto pois para que as persoas tamén teñan acceso dunha maneira non únicamente digital, senón tamén analóxica, non? E poder leválo contigo, no teu peto, no teu bolso, na túa mochila, e utilizalo, como decimos, con este enfoque de que sucede en calquera parte, non? En calquera momento. E poder aplicar esas ferramentas como que leva consigo un xogo tamén, unha maneira de abrir esa guía por calquera lugar e comenzar a practicar, non? Deixándote levar pola guía, non? Pero sin que sexa tampouco algo que tens que facer de maneira exclusivamente sistematizada, non? Sino que se trata dunha guía aberta, dunha guía exploratoria, de cara que calquera persoa pode adaptar. E que atoparás nesta guía? Bueno, pois tips para deseñar e accionar en concreto 5 dispositivos ou ferramentas que poden ser empregadas xuntas ou por separado. Podelas
bueno, en serie, non? Ou ben modificar a súa orde. Tanto podes utilizalas en formato analóxico, como tamén podes aprender a utilizalas en formato digital. Estes dispositivos son o mapado procomún, que consiste na creación de mapas individuais e ou colectivos, tomando conciencia das catro contornas do procomún. Normalmente son mapas que se producen ao longo do tempo, é dicir, non nun solo día, non nunha sola hora, sino en diferentes xornadas. Mais adiante explicaremos a aplicación deste mapa e como utilizarlo. Ademais, empregamos a ferramenta do afectómetro, que sirve para poder concretar que é aquilo que nos afecta na nosa vida cotidiana, nos nosos territorios, cales son as afectacións non exclusivamente negativas, senón tamén positivas ou neutras, e podemos empregar esta, digamos, liña de porcentaxe para medir esos afectos do 0 ao 100%, en tanto en canto me afectan pouco, máis ou menos ou moito, non? Dependendo de onde queremos colocar na liña de porcentaxe esas afectacións, e logo dividimos entre a parte superior e inferior por encima e por debaixo da liña se son afectos máis positivos ou máis negativos, non? E poñemos en común eso en grupos de máis ou menos 10 persoas, ata máis persoas, non moito máis de 20, e de alguna maneira logo recollemos todos esos afectos e buscamos cales son as cousas que nos afectan de maneira común, para recoñecermos unhas e outras e recoñecermos como a comunidade afectada. O que me pode afectar a min, a dela, pode afectar a unha compañera que coñezo ou non coñezo, unha veciña, e dende ese recoñecimento desa afectación podemos comenzar a pensar en como xestionar esas sexan problemáticas ou ver as oportunidades, non? Que de traballar xuntas, de poñer esos afectos en común e de deixarnos afectar unhas de outras, non? Como vedes na imaxe, o afectómetro pode se realizar de maneira analóxica nun cartaz, a través de post-its de colores, e no formato digital utilizamos normalmente a plataforma Padlet, na que temos xa un fondo digital con ese afectómetro. As persoas acceden de maneira aberta a esta plataforma e poden ir colocando táboas onde describir esos afectos, os seus nomes, e logo interactuamos a través de comentarios as outras persoas, colocando incluso emojis, non? Que permitan decir ou non que estamos de acordo, ou emocionalmente tamén expor de maneira subxectiva certas emocións que nos fan tamén entrar un pouco en ese deixarnos afectar. Outra das ferramentas, despois do afectómetro, que soemos utilizar despois de entrar nesta facer comunidade de afectadas, é a deriva. As derivas camiñadas é un término que ven do colectivo dos situacionistas, que foron un colectivo francés que foi abanderado por Guy Debord nos anos finais dos anos 50, anos 60, anos 70, en Francia, concretamente en París, e que acuñaron a teoría da deriva nun momento en que estaban sucedendo todos os movimentos sociais tamén de maio do 68, e a cidade de París estaba gentrificando. Eles comenzaron este grupo de artistas, filósofos, sociólogos e moita outra xente que non estaba exclusivamente no ámbito académico, senón do ámbito dos movimentos sociais, activistas, comenzaban a camiñar a cidade de París dunha maneira improvisada, deixándose levar por o que xurdía no camiño, o que eles chaman unha serie de pasos ininterrumpidos a través de ambientes diversos. E a raíz desta deriva iban producindo mapas, ás veces individuais, ás veces colectivos, que logo se convertían en obras de arte, non? Tiña un componente estético, pero tamén cargado dunha praxe política importante.
Logo eses mapas se compartían, se debatía e se discutía en torno a como iba cambiando a cidade e que podíamos facer, non, para poder activar políticamente cambios e transformar socialmente os nosos espazos sociais. E partindo de aí, pois a deriva, eu acuñei a deriva con sentidos para poñerlle un pouco, pois sí, poñer os sentidos corporais e os sentidos da vista, do olfato, do gusto, poder observar a través de diferentes momentos do día, pola mañá, o amencer, polas tardes, polas noites, eses espazos mesmos que habitamos, ou espazos que non son propios, que non coñecemos, pero que podemos transitar con esa conciencia, non só a través dos sentidos, sino tamén unha conciencia incluso crítica, no? De que poidamos ir recollendo nos mapas individuais ou recollendo a través de textos ou a través de rexistros sonoros, a través de rexistros fotográficos, utilizando tamén as tecnoloxías para pôr, digamos, esos rexistros documentais do que estamos a viver, ¿no? Nestes espazos. Tamén outra das ferramentas ou dispositivos é o mapeo colectivo, que consiste pois, en utilizar mapas que poden ser impresos pois dunha maneira como máis específica, mapas xa baixados do catastro, do Google Maps, da rede, ou cartaces en brancos nos que imos debuxando tamén os nosos propios territorios de maneira máis manual, e entre todas, a través dunha serie de preguntas disparadoras, a través dunha serie de iconas, de stickers, que podemos levar previamente preparados ou que podemos diseñar xuntas ou debuxar incluso no momento en que estamos mapeando, detectar problemáticas que están afectando aos nosos territorios, detectar tamén oportunidades, detectar tamén ou xeolocalizar espazos, organizacións, é dicir, o mapeo colectivo se pode utilizar para múltiples ámbitos e con múltiples obxectivos, pero sí que ten que haber mínimo unha serie de preguntas, ¿no? E actuamos en todos estes dispositivos nos como mediadoras e facilitadoras do que sucede a raíz de compartir nos espacios públicos, nos espacios sociais estas ferramentas. E logo, por último, outro dos dispositivos é a galería fotográfica de bens comuns, que vedes aquí reflexada nesta imaxe, que consiste en facer unha exposición participativa nun espazo público a través na que se expoñen diferentes fotografías que fomos recollendo inclusive xa nos demais dispositivos xunto coas persoas coas que nos vamos atopando, asociacións coas que vamos colaborando ou mesmo a través de arquivos que xente dona de fotografías do que consideramos nos ou podemos tratar de considerar que son importantes elementos do noso territorio. Non exclusivamente os patrimonios que se recoñecen como tal, sino que pode haber moitas outras experiencias, moitas outras imaxes que fan parte deso que nós ou que as persoas recoñecen como que fan parte do seu patrimonio. Van acompañadas dunha serie de preguntas e con uns stickers de colores respondemos a preguntas tipo coñécelo, non o coñeces, me gustaría conservalo, está mal conservado. E iso pois, tamén vai variando e se vai adaptando conforme ao que as persoas que organizan este tipo de dispositivos, este tipo de actividades, vamos a decirlo así, pois, bueno, poñen un poquinho nos seus obxectivos, non? Moitas veces todas estas ferramentas as utilizamos de maneira tamén moito máis improvisada, é algo que a min personalmente me gusta moito que non sexa tan predeterminada ni tan prescrita o deseño da ferramenta e que na medida do posible se poden deseñar entre moitas persoas. Entón, como aplicamos isto no eido da asignatura no máster de patrimonio? Bueno, pues tratando de practicar algunhas das ferramentas, o curso non dá para practicalas todas, o mapa do Procomún é unha das que practicamos, e ir tomando conciencia de como críticamente vou analizando tamén post-experiencia e compartila cos nosos compañeiros nun foro, como son os resultados desa toma de conciencia, máis subxectivamente, para logo poder extrapolar os datos dunha maneira quizáis máis tamén cuantitativa e ver para que eso nos pode servir a hora de contrastar, non? E como, digamos, podemos ir aplicando estas ferramentas
en nós mesmos, despois abrilas a un grupo pois, de traballo, xa pode ser no eido académico, ou nun eido asociativo no que participemos, ou mesmo cunha veciñanza no noso barrio. E comenzar a ver tamén como en diferentes lugares, ¿no? E como en diferentes persoas e en diferentes maneiras de accionar na praxe estas ferramentas. Ao final, a guía conta cun apartado de suxestións e outro de recursos co que podes ampliar a información, pero sobre todo co que quixemos dar as grazas a todas as persoas, colectivos e amigas que doaron as súas prácticas, saberes e afectos para inspirar a outras ao longo de casi 12, 13 anos de traballo, non? E de experiencias de vida. Entre os casos prácticos que soemos compartir na aula, como xa comentaba ou adiantaba, destacamos a experiencia do mapa do Procomún, ¿sí? Que, como decía, se pode facer de maneira individual, é o aconsellable porque practicar individualmente primeiro nos nosos propios corpos como suxeitos, é interesante para logo trasladado ao colectivo, pero non é unha condición unívoca, non? Si que se pode facer colectivamente ou soamente individualmente. Aunque a intención de todas estas ferramentas sempre é social, non? E implica o colaborativo. E ese mapa recolle subxectividades relacionadas coas 4 contornas do Procomún. Como facemos ou para que sirve? En principio, primeiro para que sirve? Para recoñecer que elementos ameazan as nosas contornas e reflexionar sobre como coidamos delas e cales son as comunidades encargadas dese cuidado. Iso tamén é moi importante, non? E para como facemos, non? Como facemos os mapas do Procomún? Vamos a ver algúns exemplos que nos van a permitir entendelo mellor. Estes son exemplos de alumnas e alumnos do mestrado, non? Bueno, cada quen é libre de facer o mapa da maneira que o quera concretar. Digamos que nos poñemos ante un lienzo en blanco, nós como corpos non temos que pensar en como vamos a facer este mapa, pero o que sí é certo é que necesitamos mínimo unha semana para poder ir día a día tomando conciencia de como concretamos esa conciencia, valga a redundancia, de observación destas contornas. Podemos facer o percorrido das 4 contornas, ver como nos relacionamos coa contorna digital, coa contorna urbana ou rural, onde vivamos, coa contorna medioambiental, ou ben escoller unha das contornas do Procomún a que pensemos que máis nos pode afectar e comenzar a traballar na observación diaria durante 7 días, polo menos un ratiño cada día desa contorna. Evidentemente, tamén a hora hai implícito nesta ferramenta a contorna da deriva, porque moitas veces escollemos a contorna corporal e non nos movemos no día a día. Saímos da casa, estamos en constante movimento, pero tamén podemos pensar o corpo cando o corpo está tranquilo, en calma, non? Se escollemos a contorna urbana, o normal é que tamén, a través da nosa mobilidade no día a día sobre o territorio no que nos movemos, prácticamente estamos facendo unha deriva, non? En cuanto ao medioambiental, podemos simplemente facer unha observación de como está o medio ambiente, non? Ao redor de nós, de como nos relacionamos tamén a hora de pensar en como nos alimentamos, bueno, como esa conciencia medioambiental. En calquera caso, o importante é ir registrando a través de dibuxos, palabras, o que estamos a sentir, non? Hai xente que fai este tipo de mapas, onde implica tamén a técnica do collage, por exemplo, utilizando o texto. Pois esta compañera fala de como comeza este percorrido, sendo hoxe 8M de 2022, e o meu único pensamento é luita. Bueno, pois de alguna maneira poñemos esa subxectividade. Aquí estamos a falar en concreto, ela fala da música tradicional folclórica, pero tamén ao longo do mapa pois decidiu falar do corpo, de como ela se vai relacionando con todo ese patrimonio inmaterial como acción colectiva, non? En realidade, é un mapa corporal que ten esa presencia protagonista do corpo, pero evidentemente todo é relacional. Tamén o análise que nos facemos dos mapas sempre é como nos relacionamos con eses patrimonios
como dar conta desas relacións sociais, porque o patrimonio non é sin a relación social, non? Hai outros mapas, pois, un pouco máis estructurados, que nos van falando tamén de como cada día a persoa vai tomando esas reflexións e esas conciencias, neste caso da cidade, non? Que o que observo, que o que vexo, que o que sinto, a que ule, a que sabe, non? Poñendo sentidos en todo este proceso. E logo hai mapas máis situacionistas, moito máis abstractos, non? Como a este, que tamén é da cidade, non? E que é algo, un mapa máis visual, pero que di moito do que está a vivir esta persoa, non? E como esta persoa se vai facendo preguntas desde un punto de vista máis crítico. Os mapas que facían os situacionistas nas súas derivas se concretaban máis en mapas deste tipo, un componente estético moito máis abstracto, pero que daba conta tamén nun conxunto, nun corpus estético, como un resultado dun produto de o que estábamos a vivir nas nosas cidades, non? E en concreto, pois aquí hai como un corazón do que emanan, se pode interpretar do que emanan diferentes venas, non? Todo concentrado no mesmo espacio, como esa especie de progreso, non? E donde todo está conectado, di esta persoa. E aí tamén nos leva a pensar como as 4 contornas do procomún, que soe ser un dos resultados dos mapas que soemos poñer en común e colectivo a través das nostras propias subjetividades, que cada un practica dende os seus espazos, logo poñemos na aula virtual en común, que iso é moi interesante, estos obxectos digitais. Imaginádevos que o que estes mapas foron creados por unha persoa nun espazo moi determinado, na súa relación social, se convirten en obxectos digitais do papel, pasan ao digital, e isto se comparte despois no mundo digital da aula universitaria, das nosas aulas online, e nos damos conta como case todas as persoas estamos reflexionando e camiñando por un mesmo mapa. Poñendo esos mapas en común, nos damos conta de que as 4 contornas de procomún son dependentes e codependentes entre sí, non se poden desvincular. Normalmente as experiencias que se dan ao compartillar esta actividade son moi interesantes, pero sobre todo teñen un componente crítico, afectivo e sobre todo eso, de poñer en reflexión que o patrimonio non ten unha única definición, pero non unha única maneira de entenderse, non? E tamén poñer en crítica e en cuestionamento a propia noción de patrimonio. E nos damos conta ou nos decatamos de cousas que moitas veces non somos conscientes delas, e moito menos a hora de traballar neste ámbito. Non moi reglado, moi formal, moi académico, moi dende un punto de vista moi concreto, e salirnos desa caixa nos permite tamén ahondar no social e decatarnos de que todo é social e, polo tanto, non podemos desprender desas relacións, non? E do que como nos relacionamos con elas como corpos nos nosos territorios. Bueno, estes pasos para facer un mapa do procomún podes atopalos ou podes atopalos na guía, podes facer isto, como decía, só ou con outras persoas, e engadir inclusive novos pasos, non? E ir incorporando esas novas metodoloxías que ti incorporas ou que as persoas incorporas a esta experiencia tamén permite ou nos permite a nós, como facilitadoras e como docentes, ir concretando novas metodoloxías e ferramentas que son moi útiles estes primeiros pasos para deseñar a guía didáctica que é a actividade máis importante do curso, non? Da planeación didáctica en educación patrimonial, que teñen que facer os alumnos e as alumnas. Ben, dentro do GUIDEP e dentro tamén deste curso incorporamos outras moitas experiencias, como poden ser cursos nos que incorporamos todas estas caixas de ferramentas co fin de cos obxectivos de que podamos adquirir ferramentas para comunicar, desfrutar e protexer esos bens culturais, non? Dos que xa falamos, e dende un punto de vista crítico e incorporando enfoques como enfoque procomún, enfoque da educación patrimonial dende o ámbito social, sociocrítico, etc.,
que nos permitirán, e da educación popular tamén, ir camiñando a conformar xuntas os obxectivos que nos plantexamos a nivel, como dicíamos, formal e non formal, non? Aquí tedes outras posibles imaxes de como ir, non? Trasladando do analóxico digital estas posibles ferramentas. E, finalmente, como avaliamos o curso? Centrámonos en probas para avaliar as competencias adquiridas, que inclúen preguntas directas sobre un aspecto concreto, e un texto elaborado sobre un tema que debe redactarse seguindo unhas normas establecidas. En concreto, unha guía didáctica cun caso concreto para deseñar didácticamente unha actividade en educación patrimonial, non? Valoramos ampliamente a participación activa nas distintas actividades por medios telemáticos do alumnado, ¿sí? E, finalmente, compartimos algunhas reflexións e testemunhas feitas polo alumnado que poñemos en común ao finalizar o curso e retroalimentamos entre todas e entre todos estas experiencias que a todas nos enriquecen e tamén nos permiten autocríticamente autorreflexionar, autoevaluarnos, non? E poñer en común as melloras para cada ano estar tamén adaptando, non? E incluindo, incorporando novas, non só ferramentas, sino tamén enfoques, lecturas ao noso curso, non? Podes descargar a guía do PITEP na página do GUIDEP, sí, de maneira gratuita e a través das nosas redes sociais e tamén contactarnos aí para calquera inquietude. Moitas gracias pola vosa escoita e vémonos nas aulas e fora de elas.